O talento narrativo e a creatividade visual volveron brillar con forza na 20ª edición do Premio Pura e Dora Vázquez de Narración e Ilustración, un certame promovido pola Deputación de Ourense que conta cunha dobre finalidade: impulsar a creación literaria e artística no ámbito infantil e xuvenil e ao tempo honrar a memoria das irmás Pura e Dora Vázquez, dúas mulleres pioneiras na literatura infantil en galego. O pasado 11 de setembro de 2024, o xurado reuniuse para deliberar e escolleu como gañadora na categoría de narración a obra Azul Cobalto, do escritor ourensán Antonio Yáñez Casado. O xurado destacou a súa gran orixinalidade e unha temática rompedora, tratada cun estilo coidado e unha linguaxe accesible que atrapa dende as primeiras páxinas. A obra, dotada cun premio de 3.000 euros, foi definida como unha homenaxe ao poder dos soños e da memoria, onde tamén se poñen en valor aspectos como a lectura, o traballo en equipo e a perseveranza. Yáñez Casal xa ganara o certame na súa 14ª edición no ano 2016, coa obra Do meu nome e outras trapalladas. Deixando a un lado os valores literarios dun determinado libro, para min hai algo importante nun libro sempre, é que pertenza ao sistema literario galego, é dicir, que sexa da literatura galega, e que con maior ou menor sorte contribúa a engrandecer a nosa cultura. Eu, se mo permitides, quería animarvos a crear, cada un no que mellor lle pareza, na literatura, na música, no baile, no que mellor se lle dea ou no que máis lle guste e conforme as súas habilidades. Crear require paciencia e constancia, pero é un esforzo que paga a pena. E se creamos para a cultura galega, mellor que mellor. Na categoría de ilustración, o galardón foi para o sevillano Fernando Díaz, recoñecido profesional coa amplia traxectoria no mundo do debuxo editorial e a ilustración infantil. O seu traballo para Azul Cobalto foi cualificado como un complemento perfecto á narrativa de Yáñez, cun uso da cor e das formas que transmite emoción, dinamismo e sensibilidade, aportando un universo visual propio que enriquece a experiencia lectora. Este recoñecemento non é só un incentivo persoal, senón que tamén un compromiso para seguir traballando con paixón, rigor e responsabilidade. Animo vos aos adolescentes que aquí están tamén a que creen, que utilicen el camiño que máis teñan a súa man, xa sexa con a pintura, dibuixo, fotografía ou literatura. Os premios foron entregados polo presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, que impuxo en valor a calidade excepcional das obras presentadas este ano e a importancia de seguir apostando pola creación cultural en galego e o fomento da lectura entre os máis novos. A Diputación sempre foi cultura, a Diputación sempre estuvo ao lado da cultura e ten múltiples premios, certames e lugares onde se leva a cabo esa cultura. E o manifestamos como hoxe, con actos como hoxe, en donde este premio volva a recobrar a súa dotación, facemos ese esforzo, esa dotación que xa que tiña inicialmente e que, bueno, pues, determina efectivamente esa aposta por o talento, por a cultura en xeral. 20 edicións despois da súa creación, o Premio Pura e Dora Vázquez continúa a ser un referente na promoción do talento galego e da literatura feita para e dende Galicia. Un espello no que se reflicten tanto os soños da infancia como imaginacións e límites dos seus creadores.